a remar! Gas, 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 gas. Cara, cara, o churrore bella xalovena. Pois como a Xirurca, porque a Xirurca ainda pensaba nos pingüins, todo o mundo pensaba nos leóns africanos. E pero os pingüins queremos frío. Xusto, os leóns levan a ser todos os beneficios do zoolóxico. Sexy. O mar é moi perigoso, por iso non podes volver meter un pé na auga. Pés? Dixe pés. Gas, gas, gas. Ritam, ritam,